Estamos xa de volta no Faladoiro, hoxe na compañía da avogada María Sierra, do profesor de secundaria Melchor Roel. Incorpórase á tertulia Luis Pérez, director de Correo Televisión. Que tal, Luis? Moi ben. Benvido, moi boas Gracias. noites. Toca falar, antes da publicidade, da operación Pokémon, agora xa a volta da pausa toca entrar no caso Baltar, a querela contra o expresidente da Deputación e do PP de Ourense por presunta prevaricación na contratación de persoal, en concreto de 104 persoas nos días previos a ese congreso provincial do ano 2010 no que saiu elixido presidente do PP de Ourense o seu fillo José Manuel Baltar. Hoxe, a novidade que nos deixa a xornada, pedía Baltar a suspensión temporal de militancia no PP para non contaminar o partido, dicía, mentres dure todo este proceso, e dicía o presidente da Xunta que é, en todo caso, unha decisión que cree que é correcta, oportuna e necesaria. Dicía tamén Alberto Núñez Feijóo que hai outras investigacións que afectan a outros partidos, así que ninguén pode dar leccións a nadie, porque o que vimos estes días ao fío deste caso foi un auténtico cruce de acusacións, non? Que eu non sei se a vos tamén vos parece, pero a min me parece que é un pouco lamentable, non? A ver, vamos a deixar que empece Luis, por iso é que se suma a tertulia ben con forza para facer unha reflexión sobre este asunto. Pois, sí, eu creo que, ademais, ningún partido pode exhibir ningunha folla tan limpa como para acusar aos demais do que o mellor, en maior ou menor medida, pero en isto que sexan un número maior ou menor ten menos importancia, como para sempre culpar ao contrario. Entonces, eu creo que mellor sería que estivesen calados, que deixasen traballar a xustiza e que cando haxa casos moi evidentes ou cando xa vaia nun proceso moi avanzado ou de procesamento, xa non digamos cando hai sentencias, pois despois sí, pero eu creo que se están utilizando demasiado todos estos casos e nunha etapa ademais que eu creo que a cidadanía non está para, a veces parece que hai unha certa demasiada non sei como dicilo, que se expón demasiado de determinadas cuestións que o mellor no fondo non son tan importantes. Bueno, pois, que sí o son, o sea, non quero restar importancia ao tema da corrupción, que é moi importante, pero calquer cousa mínima se trata de sacar e nesto tamén ao mellor os medios de comunicación temos algunha responsabilidade, non? Bueno, hoxe estamos un pouco na mesma liña, non? Hoxe creo que vas concordar bastante ou bastante el contigo, Melchor, non? Porque algo por aí tamén apuntabas, non? Algo parecido. As diferencias non con este caso, pero hai casos nos que pois pode haber datos obxectivos, non? Ou xa pode haber un auto de acusación, se chama. Un auto de acusación onde aparezcan feitos que se dan por probados. Bueno, pois aí eu creo que sí que se pode entrar, pero eu creo que o papel nestas situacións dos medios de comunicación, como dice Luis, é moi importante e daquelas arcillas estos lodos, non? Se instaurou xa fai moitísimos anos un tipo de periodismo que se chamaba de investigación, que o que era era un ariete dunha facción, pois xa non lle chamo nin partidos políticos ou doutra. Eu, o que sí que non podo, eu sei que o dixo intentando buscar a palabra correcta, non? Son temas moi importantes, non? Que realmente pois, nos mostran, non? A salud da nosa democracia, pero eu tamén creo que hai que deixar actuar a xustiza. Agora ben, eso non quita de que siga existindo unha acción política dende a cal se reclamen certas cousas. Unha cousa non quita a outra. Eh? Vamos a ver, agora, o que non se poden facer esa acción política estar basada sobre cábalas, ten que estar basada sobre feitos ou sobre, digamos, propostas. Non? Oi, se se está acusado desto ou se fala desto, pois mira, eu teño estas probas que aportar e as vamos a aportar ao caso, porque ademais nos vamos a personar. A mí eso me parece totalmente correcto, me parece un síntoma democrático, ¿no? E espero que todo isto que se trata de tratar con pulcritud, as cousas que aínda están en ciernes ou baixo secreto de sumario, se aplique sempre, sexa o color que sexa o partido político do protagonista ou a protagonista. Non? E de José Luis Baltar en particular, queres apuntar algo? José Porque tampouco Luis Luis o Baltar, facía, ahora lle en preguntarei particular, tamén. Creo que houbo bastantes cuestións que non esta en concreto, sino nun pasado das que saliron tamén en certos concellos, etc. Bueno, pero nunca chegou hasta este nivel e iso é o que o fai noticia, ¿no? Que chegue hasta o que foi expresidente o que foi presidente da Diputación de Ourense. E que realmente, bueno, sobre o que pesa unha sospeita eterna, en parte a súa forma de actuar e de ser, e en parte por testimonios de xente de a pé e dos mismos cidadáns, que por outra parte eran os que lle daban o voto, non a él directamente, pero sí de maneira indirecta nas municipales, non? A ver, María, impresións. Bueno, en estos momentos en Galicia hay, si yo no estoy mal informada, 30 causas abiertas con 83 imputados, me refiero políticos, por delitos de prevaricación, cohecho o tráfico de influencias. Evidentemente, en esos 83 políticos los hay verdes, rojos y amarillos. Por lo tanto, a mí las manifestaciones oportunistas de unos cuando el imputado es el otro, pues me parecen auténtica demagogia. Yo creo que, como ya se ha dicho en esta mesa durante toda la tarde-noche, debemos de ser prudentes y sobre todo coherentes y tratar a todos de igual manera en ese sentido, con independencia de que sean más cercanos o más lejanos a la ideología política del que en este caso está hablando o del político que está opinando, porque si no, pues perderemos, y en este caso los políticos que hagan esas manifestaciones perderán la poca credibilidad que en este momento el grupo político o la llamada clase política pueda tener. De hecho, por poner un ejemplo, la operación Pokémon que acabamos de tratar en esta mesa es la única operación en la que dentro del mismo proceso judicial y al mismo tiempo se ha imputado a personas del Bloque, del PSOE y del PP y que ha hecho temblar a tres alcaldías en los que hay personas del PP, del PSOE y del Bloque, Orense, Lugo y Santiago de Compostela. Por lo tanto, yo creo que esa es la muestra más evidente de que ningún partido puede hacer manifestaciones categóricas y que ese dicho de que el que esté libre de pecado tire la primera piedra, pues que es absolutamente aplicable a estas situaciones. Dicho eso, y con respecto a Baltar, que me lo vas a decir, Seguro, con respecto sí. a Baltar, yo no tengo un conocimiento personal de este señor, ni tampoco he tenido ningún tipo de relación profesional con él. Sí, soy conocedora, no voy a obviarlo, de los dimes y diretes que han sido clásicos con respecto a esta persona, como Melchor ha dicho, pero a mí no me consta que sea cierto o que sea falso. Eso ahora se verá. Por lo tanto, por hacer una valoración que de alguna manera pueda tener un respaldo y no sea una mera opinión personal mía, yo lo que dejaría encima de la mesa es el hecho de lo que ha cambiado la sociedad y de lo que ha madurado la democracia en cuanto a que hace simplemente 5 años era impensable que, por ejemplo, un miembro de la corona española estuviese imputado y era impensable que el señor Baltar, barón del Partido Popular, 22 años presidente de la Diputación, estuviese imputado. Y la muestra más evidente es que estos hechos que se le imputan ya se han venido comentando en innumerables ocasiones. Y esta querella, de hecho, nace de una denuncia que el Partido Socialista presentó hace ya 3 años. Por lo tanto, yo no voy a hacer ninguna valoración personal al respecto de este señor, voy a respetar su presunción de inocencia, como no puede ser de otra manera, no voy a prejuzgar, no voy a caer en ese error, pero sí me gustaría dar una lectura positiva, y esa lectura positiva es que este país está cada día siendo más democrático y madurando en cuanto a que se está intentando pues, evitar cualquier tipo de delito con independencia de la fuerza o de la posición social o del poder que pueda tener aquella persona que supuestamente, vamos a decir siempre supuestamente, lo hubiera cometido. E iso, que é certo, malia que eu creo que os cidadáns seguen pensando que esas prácticas caciquís son aínda moi habituais. Eu non sei se concordades comigo ou non. Sí, eu creo que mayoritariamente ademais creen que as practican todos. Todos, efectivamente. Teño esa sensación. Todos os que poden gobernar, non? En algunha administración. E normalmente coincide que os que están no poder hai máis casos de xente imputada, cando dos partidos que teñen máis poder e vemos que en épocas que gobernaba en xeral, non, que gobernaba o Partido Socialista, pois en España pois eran maioritariamente o Partido Socialista, cando gobernaba o Partido Popular, eso é, bueno, en certo modo é natural que ocurra esa proporción. E con respecto a Baltar, eu creo que, claro, el está ahora xa nunha situación. Xa está fora da política, digamos. El xa está xubilado da política, deixouna completamente, está retirado, e a súa dimisión así tan rápida, pois a verdade é que, bueno, o honra, pero tampouco lle costa nada. Ou lle costa moi pouco. Costa, verdad, se no, compra dous. Queda ben, no? Ademais No, é que, está claro. é que queda ben. Seguro que llo agradece o partido, non? Sí, e el creo que además o fai ben, non? Fai dimitindo, bueno, dimitindo de forma temporal hasta que se solucione ou hasta que se resolva a cuestión. E Baltar é que, bueno, é un personaxe curioso moi dentro peculiar da política. Tamén, non? Peculiar, quizás un pouco do pasado, non? Hoxe xa non se leva ese tipo de políticos así tan populista. E ademais xa foi denunciado moitas veces ou por cuestións similares, se non exactamente iguales que estas, similares, e nunca foron delictivas, porque claro, os titulares de prensa que ao mellor recollen mellor eso de imputado non sei que, dicían por uns enchufes. Bueno, é que eu creo que sabemos todo o mundo, non só na política, sino que o tema do enchufe, eu non estou a favor do enchufe, por suposto, non? Pero que se dá en todos os ámbitos da sociedade. Si podes apoiar a algún amigo, o tratas de apoiar. A cuestión é saber se eso é delictivo ou non, e eso van a ter ahora que dirimir os xuíces e a ver si se sabe, eu non sei si En ao final caso de que sabemos fose na algo función máis. pública é delito. Quero dicir, Claro, por si supuesto. é delito. Sí, no, que, por suposto, quero dicir, unha cousa que non prexuzguemos e outra que vamos, que entendamos que isto, eu tamén son dos que dice que forma parte da condición humana, no? Haberá pois dende abogados a profesores a tal que teñan unha ética e outros pois teñen menos ou se vai perdendo co tempo ou que sei, pero unha cousa é eso e outra aquel que se presenta para rexir e para gobernar, para xestionar o público, pois caiga en este tipo de actuacións. E eu creo que iso é condenable e é lóxico e normal que a xente se cabree. E moito máis na situación na que estamos. Eu creo que exista corrupción nun Estado democrático é algo que, pois, por desgracia, e hai que asumir, pois vai existir en un porcentaxe determinado. Agora, que a sociedade se diferencie entre decente ou indecente será a que acepte eso como normal ou a que se encarrexe, digo, de maneira democrática, e loite contra eso. Eso que diferencia, entre outras cousas, unha sociedade decente ou unha indecente. Por lo tanto, me parece que sí que eso, vamos, non é algo por normalizar, vamos, nin por entender como lóxico, aínda que se poda, digamos, si, adivinar o orixen No, ou ao contrario, eu creo que estamos avanzando nesa o que se consideraba o mellor lóxico hai 10 anos ou 20, Ojalá, ou, sí. que non era, nin siquiera se planteaba, nin siquiera se planteaba. E de feito na Diputación de Ourense é que todos estes procesos contaron primeiro co apoio ou co visto bo dos órganos da propia Diputación, a intervención, a secretaría, o secretario, os sindicatos, ou polo menos o comité de empresa que estaba ali, non, ninguén puxo ningún reparo a todas estas cuestións. Por suposto que non quere decir que sexa legal ou mellor esa, que eso lle dé legalidade, pero que era algo que ao mellor hai anos eso, que se consideraba como algo, bueno, relativamente normal, e agora non, a sociedade, creo que está dicindo ti, que estou de acordo, que en este caso é máis exixente e está moi ben que sexa así, non? Lógico, normal e desexable. De todas maneras, tampoco podemos generalizar y tampoco podemos dar por cierto algo que a lo mejor no pasa de ser un comentario, porque esto es como la gente que te cuenta que se ha ido a Nueva York y da vuelta por 20 euros. Que estas cosas siempre le pasan a los demás. Luego uno dice: "¿Yo por qué no encuentro esos billetes?". ¿No? Pues esto es un poco lo mismo. O sea, a aquel lo enchufaron, al otro lo enchufaron, a no sé quién lo enchufaron. Luego tú miras a tu alrededor, o al menos yo hablo por mí misma, ¿no? Y yo digo: "Bueno, pues debo de ser yo la única que llevo remando toda la vida para ser lo poco que soy, y mis hermanos y la gente que me rodea". Quiero decir, aquí se está hablando de que todo el mundo está enchufado, de que todo el mundo está ocupando puestos a dedo, que todo el mundo. Bueno, yo creo que si fuese verdaderamente así, con independencia de que la sociedad haya cambiado y con independencia de que antes estuvieran más normalizadas situaciones que ahora no lo están, ante un puesto de trabajo, como él ha dicho, de la función pública, esto hubiera sido perseguido hace mucho tiempo, porque una cosa es que en la empresa privada Cada uno contrate a quien considere oportuno y ahí sí pueda funcionar la recomendación del amigo, del no amigo, porque en definitiva es tu empresa y tú optas por hacer la selección de personal que consideres mejor para ella. Y otra cosa muy distinta es que en la función pública, que es de lo que este caso se trata, una persona contrate y no contrate en función de sus intereses para pagar intereses supuestamente, favores personales y como si fuese una finca privada. Yo creo que si eso fuese así, esto hubiera sido perseguido hace mucho tiempo, porque Bueno, non sei. Hasta que se poda demostrar, hasta que haxa algo indicio, eso non o sei. Como non sei unha cousa, non sei a outra. Pero por eso digo que Solo yo sé creo que no que sé no nada. se puede generalizar. No. Lo digo porque No, eu la non creo sensación que yo tampoco, acabo de tener es un poco de que, bueno, antes era así, pero la gente miraba No creo para que otro también. Lado y ahora la diferencia es que sigue siendo así, pero la gente no ha mirado. Bueno, pues yo considero que tampoco las cosas han sido así, o al menos debe ser a mí la única que no me ha tocado que me hayan regalado el super mega puesto. Bueno, no sé. aquí a ningún dos catro me Pero dá a sensación. No, solo unha puntualización sobre a privada, tes razón, pero na empresa privada tamén ten que haber unha ética, non? Eu creo que é así, non estou falando de enchufar ou non enchufar, ou de meter a alguén que ten que haber unha ética. Sí, estou pensando en Telefónica ahora mismo. Sí, sinto pero por yo donde marcas, quiero pero sí, que si non se me escapa. Sí, pero mira, sin y ten entrar que haber en unha ese ética, tipo de ten que haber empresas, sin entrar en ese tipo de empresas, yo a donde quiero llegar es a que yo, por ejemplo, en mi despacho voy a contratar a quien yo considere porque las consecuencias No, está van a claro, ser para ti, para sí. mí. Sin embargo, en tu oposición no se le puede dar la No, plaza eso de está profesor de claro, no, pero sí, secundaria eso está claro. a Eso quien está considere claro. el tribunal, sino quien haya hecho el mejor examen. Eso está claro. Y esa es la diferencia. Por lo tanto, entiendo que si tú, como Totalmente. Opositor, ves que la persona a la que le han dado el puesto tienes el conocimiento de que está ocupando un puesto para el que no reúne los requisitos, para el que no tenía el examen que debía tener, en definitiva, que ha habido un enchufe, que es de lo que se ha hablado en esta mesa, pues tú como opositor tienes los mecanismos a tu disposición para impugnar esa plaza, etcétera, etcétera. Cosa que es a donde quiero llegar, que hasta ahora, en 22 años, de todas las denuncias que se han hecho contra este señor, y vuelvo a repetir que yo no tengo ninguna relación ni personal ni la he tenido profesional con él, pero hasta ahora todas las denuncias que se han hecho Queda claro. han sido archivadas y por lo tanto lo único que ha habido contra este señor han sido habladurías, comentarios. Bueno, pois veremos como sigue ese proceso e aquí o comentaremos na mesa. Outra noticia do día, negativa de Josep Antoni Duran i Lleida, o presidente de Unión Democrática de Cataluña, a dimitir, pois, o fío do caso Pallerols, xa saben que vai sobre o financiamento irregular da formación, non houbo xuizo, unha instrucción longuísima e ao final hai un acordo, non?, polo que, bueno, pois os procesados devolverán os cartos defraudados que proviñan de fondos europeos. El dixera no ano 2000 que se se demostraba que houbera algo irregular dimitiría, ou se lle pedían esa dimisión e dicía en Chile, porque estaba ali de viaxe, dicía que non vai haber dimisión, que supoño que a Luís, que traballou en Cataluña, que seguro que o seguiu, non?, moito tempo, pois non lle sorprende, non?, porque moita cultura da dimisión non temos en España, digo. Bueno, xa, Outros dimiten por plaxar unha tese Sí. Os dimiten. No, ou os a dimiten. Durán o coñecín de concelleiro en Lleida. Ah, bueno. Pero bueno, non teño relación máis con el, que hai moitos anos e nada máis, non? E, no, a ver, debería dimitir, pero é útil que dimita. A ver. Simplemente cumpre a súa palabra, non? Sí, Simplemente, pero, que deu aí bueno, unha serie pero de anos. Eu en este caso casi o Non o ves. disculpo, casi o disculpo, non porque o dixese hai 10 anos, ao mellor si ten que dimitir é por outras cuestións, porque ele é o responsable dese partido e ese partido recoñece, porque aínda que el digan que non ou traten de presentar de outra forma, pero ese partido recoñece que cometeu un delito de aceptar unhos fondos que non lle correspondían, non? Malversación e que houbo malversación, e o recoñece e o partido é responsable subsidiario e o está pagando, o sea, se non o recoñecese non chegaría a ese acordo co xuiz, irían a xuicio hasta o final, pero está o recoñecendo ao mellor para sacar eso de en medio e obter algún beneficio maior que o posible pena que puidera ter no seu día, non? Pero ese motivo, pero porque o dixese no ano 2000, bueno, eu creo que a veces en cousas tamén Abel Caballero dixo que non se presentaba si o AVE non chegaba e sigue aí, non? Pero bueno, por eso non. Ahora, Que ten que dimitir. Non hai que irse tan lonxe. Por esa, un presidente que dixo que non iba a subir os impostos, que non iba a tocar as pensións, tampouco, bueno, hai que irse tan lonxe. No, pero aquí sempre digo que hai cousas que Pero hai de todo. Pero que todo depende de las circunstancias del momento. Hai cousas, claro. Pero hai cousas que se poden facer e outras non. O sea, pídovos a todos que sexades breve, eh? Eu sempre digo que hai cousas que se poden cumplir Está claro. e outras non. E dimitir pódese. Sí, eso está claro. Eso se pode, pero outras non. Se pode, vou baixar e despois chega un momento e non nos podes baixar, porque si non, non hai cartos. Pero bueno, despois xa terá responsabilidades políticas, xa llas pedirán nas seguintes eleccións. Non? Claro, e, bueno, pois eu creo que Durán, además, eu creo que é unha persona neste momento que é necesaria, non? Entonces, eu creo que políticamente non debe dimitir. Non? Bueno, Luis, que considera que é necesario que estea aí a vista das circunstancias que temos por diante, das que hoxe non podemos falar porque imos moi mal de tempo, pero a ver, impresións que lle pido a María e a Melchor sobre este asunto. Bueno, se non podo dimitir por as circunstancias, me imagino do que está falando Luis, no? Do tema este, bueno, do proxecto independentismo, soberanismo catalán, o proxecto xa que xa está firmada aí unha tal, bueno, pois ese é o ponte. Porque é que Eu escoitei hoxe, me encantou, dice: "Pois ese é o ponte para tal, pois mellor ir a nado". Eh? No, pero é que ao mellor lle están pedindo que dimita algúns precisamente para sacalo de en medio. Pode ser, pode ser, pero eu meterse nas cuitas políticas dentro de tal, ser un experto, era como os non me vais a palabra, os que estudiaban o que pasaba dentro do Kremlin, non? Que había moitos e tal, e os que pasaba dentro do Comité Central do PQ, estaba uns aí que dicían: "No, porque este agora, claro, isto está así, porque lle meteron tal". Al final son cábalas sobre cuestións que poden ser máis ou menos verdad, pero que non teñen máis recorrido que o que teñe, non? A ver, María, en 30 segundos. En 30 segundos. Pídoche un esforzo. Yo creo que sí hay una responsabilidad política, no una responsabilidad penal, porque la responsabilidad penal es de los miembros de su partido que ya dimitieron en su momento, hace ya 13 años, y lo que hay es una responsabilidad civil subsidiaria del partido, que fue el que se benefició de esa financiación ilegal. Pero efectivamente la responsabilidad penal que él defiende que no hay, yo creo efectivamente que no existe, pero sí una responsabilidad política. Lo que ocurre es que, una vez más, este caso nos ha puesto de manifiesto que las personas somos prisioneras de nuestros hechos, pero no de nuestras palabras. Es decir, las palabras las lleva el viento. Esta noche estamos haciendo referencia a muchos dichos Moitos ditos, sí. populares, pero es cierto, ¿no? Entonces, ¿qué pasa? Que efectivamente en este momento la situación política probablemente hace necesario que este señor no dimita, porque de alguna manera suaviza las posturas o sirve de contenedor para las posturas más extremistas en un momento muy delicado a nivel político en Cataluña y por tanto también en España, y probablemente haya intereses en que no dimita. Mi opinión es que en este caso, habiendo ya una sentencia, sin ningún tipo de duda, de la forma igual de categórica que antes dije que un imputado no debe ser obligado a dimitir, yo creo que este señor sí debiera de dimitir, primero por sus propias palabras y segundo por la relación que hay entre él, el partido, no solo ahora, sino desde aquel momento. Bueno, que non pode dimitir como Duque de Palma Iñaki Urdangarín, aínda que o mellor pois nos gustaría a todos que o fixera, non? Hoxe coñecemos tamén pois novos feitos, non?, en relación con ese caso, co caso Nóos, no que el está imputado, novos correos electrónicos, non?, que lle chegaban ao xuiz, bueno, pois no que aparece como alma mater pois dunha fundación que se sospeita se utilizou para desviar pois fondos a paraísos fiscais, non? Despois de que o rei lle pedira que non tivera negocios co Instituto Nóos, bueno, aparece tamén neses correos esa noble alemá que é amiga do rei, que estaba con el nesa famosa cacería de elefantes. En fin, isto é un culebrón que dá para moito, non? Aquí non hai secreto de sumario, aquí se vai sabendo todo, non? E a verdade é que, bueno, nos deixan tamén boquiabiertos, non? O que imos coñecendo, non? Son moitas cousas que tamén ao cidadán pois lle parecen indecentes, non? E as sumas das que se fala, non? A ver, rapidamente, recabo impresións moi rapidamente. Si, no, que decíamos antes que o mellor hai unhos anos pois estas personas eran intocables. Eu creo que neste momento é o contrario, que lles perxudica a situación que vive o país e tamén polo que evolucionou a sociedade, que lle perxudica estar donde está, non? Está polo menos máis exposto a opinión pública, non? Máis exposto ao escrutamento da opinión pública. E bueno, que diga un correo que é o alma mater, oh, non, supoño que no plano xurídico non sei se eso significa unha proba ou non, non? Pero O que está claro é que, como dixera o rei fora do ano pasado, pois o que fixera Urdangarín pois non é algo recomendable, non? Non sei exactamente cal fora a palabra que utilizara, pero está apartado do que Non foi exemplar, non? Non sei se fora máis ben que dixera así, non? Sí. E está apartado. Fora bastante suave ti tamén, non? Creo. Sí, dice eufemismos regios. Sí. E, claro, o grave da situación, aparte de coincidir con toda esta, bueno, esta un pouco la de corrupción que temos desde hai uns cuantos, xa desde hai bastantes anos. O que pasa é que cando non había crisis, pois, bueno, estas cousas miraban de outro xeito. É que afecta o que é a xefatura do Estado, a Casa Real é a xefatura do Estado, e tamén agora que hai problemas políticos importantes no Estado, pois a verdade é que non axuda. Non convén. Rajoy tocoulle mala época, en todos os aspectos para gobernar. Ninguén lle obligou a presentarse tampouco, eh? Tiña unha ansia viva por estar aí. Non lle serve de desculpa Melchor, eh? Que non, o que está aí é porque quere, non, que non lle tocou nunha rifa tampouco, vamos, que estuvo aí dende o principio. Eu solo un comentario para englobar todo, vamos a ver. En caso de todos estes casos dan como lugar a culpabilidade dos imputados ou desaparecidos. No caso do Urdangarín xa hai, digamos, algún feito obxectivo, no?, que son estes emails e tal, que trascenden ou se filtran, e xa dan pistas, no? E eu creo que, en xeral, o que fai é reverdecer as palabras de Ortega Gasset no 31 no Parlamento, e eu creo que hai que... Unha cousa é aceptar, porque vou aceptar a máxima de que sí que se está mellorando, que agora se investiga máis e tal, bueno, non sei se é porque xa non hai personal nos xuzgados e se admite a trámite todo, bueno, eso ao mellor o sabe mellor a abogada que é profesional, ou que agora sí que hai ese interés, ou sempre houbo, o que pasa que agora se nota máis, bueno, eso podo aceptar, pero a outra parte é que hai que condenar, digamos, de a ciudadanía todos, bueno, non me gusta nada a palabra ciudadanía, da sociedade civil todos estes rollos, reverdecer as palabras de Ortega Gasset, no?, para todos aqueles representantes públicos, eu le decía para os membros do Parlamento, no?, pero eu creo que para todos, incluso para representantes de algo público ou de institucións públicas, incluso que non son escollidos, como o Duque de Palma, no?, que aquí non venimos a hacer ni el payaso, ni el tenor, ni el jabalí. Eh? Eu creo que iso é o grito da sociedade civil española, porque xa está farta. A ver, María. Vamos a ver, yo no quiero caer en lo que venimos criticando a lo largo de toda esta tertulia, y es valorar lo que conocemos a través de los medios de comunicación y medios digitales, esos mails, el contenido y otras muchas supuestas pruebas que se están aportando y que me llevaría a decir sencillamente que esto es un escándalo de una magnitud, yo creo que no comparable con casi ningún otro procedimiento de prevaricación, de malversación y de tráfico de influencias. Además, hay una particularidad y es en lo que yo decía en la primera de mis intervenciones, es que por primera vez toca a la corona que hasta hace unos años no es que no fuese planteable que hubiese un procedimiento judicial contra uno de sus miembros, es que no se le podía hacer siquiera las fotos que ellos no hubieran aceptado o permitido. Por lo tanto, hay para mí una lectura de un cambio absoluto en cuanto al tratamiento de estos delitos y detrás de todo ello la lectura es la hartura, que decía él, de la sociedad civil y el convencimiento de que debe de haber una tolerancia cero a este tipo de situaciones, porque que una persona, en el supuesto de que se haya hecho, pueda haber malversado esa cantidad de millones de euros en un momento en el que hay cientos de miles, bueno, 2.000 personas al día en el 2012, por datos concretos, perdieron su puesto de trabajo. 2.000 personas cada día. Es sencillamente obsceno, es sencillamente insultante. Entonces, yo creo que tampoco sería bueno, y probablemente le ocurra, Que él sea una cabeza de turco, en el sentido de que justamente con él vayamos a querer dar la sentencia más ejemplarizante, la fianza más ejemplarizante y dar la lección a todas las demás personas que ocupan un puesto político, institucional o lo que sea, pero sí que es cierto que ni un extremo ni el otro. Lo que no puede ser es que porque este señor sea quien es, que tengamos todos que dar la vuelta a la cabeza y hacer la vista gorda a algo que, repito, si es lo que se comenta, es sencillamente escandaloso. Bueno, pois dese escándalo do que fala María falaremos tamén en outro programa. De todos os temas que tiñamos para hoxe, que eran moitos, o que máis lle gustaba a Melchor era a subasta de débeda. Sí. Nese tema quería entrar, en ese tema non podemos entrar, Melchor, porque temos que despedir o programa. Nos Así que quedamos nos dimes e diretes. Pero te propoño que volvas un día, que falemos de economía, que é o que che gusta a ti, non? E que falemos das perspectivas para este Tal, 2013. situación social e tal, sí. Pois bueno, pois, trato feito entón. Veña. Pois quedamos así. Bueno, pois temos lo que deixar. Moitísimas grazas a Melchor Roel, a María Sierra, a Luis Pérez, grazas aos tres por acompañarnos hoxe no Faladoiro, que volve a semana que ven con máis tertulia, con máis debate, con máis análise aquí en Correo Televisión.